Bueno, pues empezamos. Pues buenos días a todas y a todos, bienvenidos a Expourense. Para nosotros es un honor y una satisfacción que se celebren este fin de semana unos campeonatos de tan alto nivel como va a ser, por ejemplo, el Campeonato Gallego Absoluto de Pista Cubierta, en el cual se darán cita los mejores atletas de Galicia. Entre ellos creo que va a haber más de 400 atletas que pasarán por aquí, a los cuales les deseamos mucha suerte, que hagan muy buenas marcas, que batan muchos récords y que se demuestre una vez más que Expourense cuenta con una de las mejores pistas cubiertas a nivel nacional. Dar las gracias a la Federación Gallega de Atletismo por su impecable labor, como siempre, en la organización y en el desarrollo de este tipo de eventos y animar a todos los que nos vean y nos estén escuchando para que este fin de semana sigan en directo las pruebas que se van a retransmitir a través de streaming desde Expourense. Sin más, doy la palabra al presidente de la Federación Gallega de Atletismo, Isidoro Hornillos. Bos días a todos e a todas. Moitas gracias, Cristina, pola túa presentación. Envíovos un cordial saúdo a todas as persoas que estades aquí na sala e tamén mesmo a todas aquelas que estades seguindo por streaming en directo esta retransmisión. En nome da Federación Galega de Atletismo quero agradecer a presenza das autoridades que hoxe nos honran coa súa presencia: don Gonzalo Pérez Jácome, alcalde do Concello de Ourense, don Rosendo Fernández, vicepresidente da Deputación Provincial de Ourense, don Manuel Pérez, xefe do Servicio Provincial de Deportes da Xunta de Galicia, e doña Cristina Álvarez, directora de Administración de Expourense. Asemade, fora de pantalla tamén contamos coa presencia de don Bernardino González, asesor de Deportes da Deputación Provincial de Ourense, don Ángel Fidalgo, delegado da Federación Galega aquí en Ourense, don Eladio Gómez, vicepresidente primeiro da Federación Galega, e don Mario González, xerente do pabellón de Ourense. Gracias, compañeiros, de maneira moi especial tamén, e, por suposto, a Expourense por cedernos, como sempre fai, estas fantásticas instalacións. Inda que hoxe estamos vendo esta retransmisión en directo, ao frente da mesma atópase Julio Santiago Freijanes, que está facendo sempre todos os esforzos para que chegue con normalidade tanto o son como a imaxen a todas as persoas que, insisto, están seguindo en directo esta retransmisión. E hoxe presentamos, en efecto, a 36 edición do Campeonato de Galicia Absoluto de Pista Cuberta, que vaise celebrar o vindeiro domingo nestas fantásticas pistas de Expourense, que son, sen dúbida, das millores a nivel español e incluso tamén, eu diría, das millores a nivel europeo. As difíciles circunstancias pola que está a pasar a sociedade e, sobre todo, os dramáticos efectos, pois fan que este campeonato pois adquira un enorme simbolismo. Pero, ademais, se engadimos o feito de que xustamente o día 27 deste mes vanse cumplir nada menos que 100 anos da constitución da propia Federación Galega de Atletismo, evidentemente poderemos entender que vai a ser un campeonato tremendamente especial. Por suposto, creo que a esencia nuclear de calquer federación deportiva é justamente a propia competición. E nós somos conscientes de que os atletas agora necesitan competicións. Por eso estamos facendo esforzos moi importantes para que estos atletas poidan competir. E por elo, a propia Federación Galega fará os esforzos necesarios para que todas aquelas persoas especialistas en distancias, como son os 400, 800, 1500 e 3000 metros, que non poderían tomar parte neste campeonato, nestas instalacións, sin os test previos, pois vamos a facelos para que, insisto, sea unha gran festa do atletismo galego o vindeiro domingo. Tamén quero dicirvos que tenemos ao Comité Galego de Xuíces, que, por certo, ten un gran prestixio a nivel nacional e internacional, con persoas moi importantes en dirección técnica: Ángel López Montesino, un home moi experimentado a nivel internacional, xuiz árbitro de carreiras, unha xuiz hito, como é Loreto Pérez, xuiz árbitro de concursos, Jorge Blanco, todos eles, insisto, cunha enorme solvencia internacional, e tamén vamos a contar en vídeo finish con dúas persoas moi especialistas e moi expertas, como é Ignacio Rego e Ángel Fidalgo, que tamén forman parte do panel A da propia Federación Española. Campeonato que vaise disputar en dúas xornadas: a primeira o domingo pola mañán, dende as 10 hasta as 13:40 horas, despois xa pola tarde dende as 4 ata as 18:45, preto de 300 atletas, un número que, por suposto, está condicionado pola situación COVID que estamos a vivir, cun máximo de 8 atletas por concurso, e tomarán parte moitísimos atletas destacados. Agora non vou nomear a todos eles, pero permítanme que faga mención a catro actuais plusmarquistas galegos que van a estar aquí, insisto, o vindeiro domingo neste fantástico Campeonato de Galicia absoluto. Refírome a Llamarío Cutu, un home xa que foi olímpico en Río, que ten o récord de Galicia absoluto, tanto en aire libre, con máis de 8 metros, como en pista cuberta, con 7 metros 96 centímetros, e ademais que foi varias veces campeón de España absoluto. Tamén o coruñés Mauro Triana, que vai a tomar parte nos 60 metros e mesmo nos 200 metros, e ten acreditado o récord galego absoluto en 21-22 en pista cuberta en menos de 21 segundos no aire libre, a toda unha institución no lanzamento de peso como é Víctor Gallego, que tamén posúe o récord autonómico con 17 metros e 13 centímetros, e, como non, a gran figura, sen dúbida, do Campeonato de Galicia do próximo fin de semana, que é Belén Toimil. Belén Toimil, que fixo historia recentemente con esos fantásticos 18 metros 64 centímetros, actual récord de España absoluto, e ademais lle permitiu ser finalista cunha das mellores marcas de Europa de todos os tempos. Pois ben, estará aquí tamén esta muller, nada en Mugardos, estará connosco e ademais lle ofrecemos justamente o protagonismo do cartel desta edición tan simbólica como estamos comentando. E tamén en clave local, decirvos que vai a tomar parte Alex Fernández, un home acreditado en 28:30 en 10.000 metros, un home que xa foi internacional moitísimas veces e que, por suposto, tomará parte na proba dos 3.000 metros. Seguramente lle veña moi curto a distancia, pero vai a ser tamén unha atracción do propio campeonato. Quero, xa para ir rematando, como non, agradecer primeiro a Xunta de Galicia, porque non hai que esquecer que estamos facendo unha función pública delegada como é a organización dos diferentes campeonatos de Galicia, por suposto a Deputación Provincial de Pontevedra, con que temos tanta sintonía e que tanto nos une, porque ademais estamos facendo xa desde fai moitos anos o famoso circuito Deputación Provincial de Pista, que tantos resultados positivos está a provocar no deporte provincial e mesmo tamén no deporte galego. Por lo tanto, gracias tamén á Deputación Provincial, ao Concello de Ourense, o sea, tamén nos honra coa súa presencia o señor alcalde, e, como non, a Expourense, donde nos encontramos como na nosa casa, Cristina, non solamente para competir, senón para adestrar. E creo que é un luxo para o deporte galego contar cuns dirixentes que teñen esta sensibilidade con noso deporte, e creo que hai que poñer en valor justamente o que están facendo aquí, que é unha gran contribución á sociedade galega e, por suposto, a todo o deporte autonómico. E tamén aos nosos patrocinadores, Torre de Núñez e o Hospital Cosaga. Remato xa, como presidente da Federación Galega, evidentemente síntome moi feliz, moi contento de que podamos voltar á competición despois de duros momentos que vivimos na propia sociedade, e síntome, insisto, moi feliz de que sexa así. O meu recoñecimento, por suposto, polo traballo feito de todos os estamentos do atletismo galego, dos clubes, adestadores, xuíces, atletas, deron un exemplo de comportamento e, por suposto, tamén quero agradecer o gran traballo que fixo e que está facendo, a veces con certa incomprensión externa, dos membros da Comisión COVID, que fixo un traballo exemplar para que poidamos ser unha federación referente na rigurosidade e, por suposto, sempre cuidando as disposicións legislativas que as autoridades sanitarias establecen para poder loitar contra esta grave enfermedade. E, por suposto, tamén quero xa, para rematar, agradecer a delegación da propia Federación Galega de Atletismo aquí en Ourense, a Ángel Fidalgo, que lidera un grupo moi importante de persoas moi capacitadas. para que sexa o punto neurálxico xustamente este domingo, e que xa vos espero a todos vos por streaming para que, unha vez que xa podemos certificar que non podemos todavía deixar pasar o público, poidades seguir en directo a través do streaming xustamente o protagonismo que é os atletas e, sobre todo, as súas grandes actuacións deste fin de semana. Nada máis, a todos, moitísimas gracias, e xa, Cristina, cando queiras continuamos. Moitas gracias, Isidoro. E ten a palabra o vicepresidente da Diputación Provincial de Ourense, Rosendo Fernández. Pois moitas grazas, Cristina. Moi bo día, distinguidas señoras e señores medios de comunicación, de información, gráficos, escritos, que están aquí en Expourense contemplándonos directamente, todos os que nos están visualizando telemáticamente. A verdade é que Isidoro, eu non lle quito méritos á Diputación de Pontevedra do atletismo, pero a de Ourense ten tamén un gran mérito. E por eso estamos en Ourense e nos honramos de que un evento tan importante como este campeonato absoluto de atletismo de Galicia, pois este fin de semana se celebre en Expourense. 400 atletas e ademais moitos de élite a nivel nacional e a nivel europeo, que non vou repetir os nombres. Me queda, teño de retina como non Belén Toimil, porque hai uns días, creo que hai menos de 10 días, pois alcanzou unha das mellores marcas europeas e vamos a telo aquí, e por eso se dedica este cartel. Por lo tanto, sempre Expourense, este centro ferial que tamén acolle unha das mellores pistas, por non dicir a mellor de España, de pista coberta, porque a máis é rápida, e dada a categoría da xente, dos atletas que van a vir, dos deportistas que vamos a acoller aquí, e con esta pista coberta, que ademais dicen os entendidos que é rápida, eu creo que as marcas van a sobresalir e salir fora do ámbito autonómico. E ademais estamos falando do evento atlético máis importante da tempada invernal, co tal nos estamos agradecidos que este deporte rei, o deporte organizado máis antigo do mundo, 776 anos antes de Cristo xa se conocía o atletismo, pois este aquí, sexa un deporte moderno, sexa un deporte que nos amamos tanto e que consideramos tamén como un deporte rei. Por lo tanto, benvidos a Expourense e benvidos a Galicia. E como sanitario tamén teño que dicir algo, que a Federación Galega de Atletismo e ca Delegación de Ourense, por suposto, pois con todas as medidas e garantías sanitarias se vai a celebrar, porque a saúde está por encima de todo. Entonces, tendo estas garantías e sabendo que ademais o deporte, entre outras moitas criterias e facetas, é competitividade e saúde, pois a saúde vai ser o que vai primar polas medidas que se van tomar e por a práctica en sí do deporte. Por lo tanto, un boa pista, un bo cartel, unhas boas medidas sanitarias, a Ourense está agradecida que este campeonato absoluto de atletismo de Galicia este en Expourense, en Ourense, este fin de semana. Por lo tanto, gracias, Isidoro, grazas a todos os que fixeron posible este evento de máximo nivel. Moitas gracias. Moitas gracias, Rosendo. Ten a palabra Manuel Pérez, xefe do Servicio de Deportes da Xunta de Galicia en Ourense. Vale. Buenos días a todos. Allá donde hay un campeonato gallego, pues la Xunta siempre va a estar apoyando a las federaciones que están ejerciendo esta labor. Hace un año aproximadamente, pues tuvimos un ejemplo, empezó la pandemia y también la última actividad que hubo fue aquí también un campeonato de España absoluto, nada más y nada menos, de atletismo. Esto quiere decir que la rueda sigue girando. Es un lujo otra vez estar en una mesa que estemos, pues, la Xunta, el Concello, la Federación, la Diputación y Expourense. Quiere decir que la decisión en su día tomada de apostar por esta instalación fue una decisión totalmente acertada. Felicitar especialmente a Isidoro y a su equipo todo de trabajo porque, como bien comentabais, pues el COVID nos ha hecho una gran faena en el deporte, pero el deporte y las federaciones gallegas, en este caso, que han trabajado codo con codo con nosotros, con la Secretaría Xeral para el Deporte, para que se puedan realizar actividades, la comisión esta que citaba Isidoro me consta que ha hecho una labor increíble y es una de las que ha demostrado que se pueden hacer cosas. Y entonces es importante que eso, sigamos todos apostando por el deporte, que sigamos apostando por la instalación y que esto va a tener un recorrido muy importante. Entonces, Esta colaboración institucional que estamos teniendo en estos momentos y siempre que tenemos que aquí en los eventos en la pista de Expourense, pues es un ejemplo y que salga todo bien y que el campeonato, con el gran nivel que tiene el atletismo gallego actualmente, como se está viendo en los últimos campeonatos de Europa, etcétera, etcétera, pues que siga y que sigamos siendo un referente para el deporte gallego. Muchas gracias, Manuel. Y por último, para cerrar esta mesa de intervenciones, tiene la palabra el alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, cuando quiera. Buenos días a todos, bienvenidos y, bueno, poco que añadir realmente, porque está casi todo dicho y además todo bueno. Bueno, hace menos de una década, pues había que, para disputar un campeonato gallego desde sus inicios, supongo que fue a principios de los 80, la primera pista cubierta que hubo, y hasta hace poco, pues había que hacer casi 200 kilómetros para ir hasta Coruña, todo el mundo iba allí, en unas instalaciones que realmente, pues, pedían a gritos obviamente un cambio, ¿no? Unas instalaciones de Coruña que además son muy, bueno, muy queridas, pues son nostálgicas, son muy bonitas, muy coquetas, pero que indudablemente, pues, necesitaban ya un cambio, ¿no? Y tenemos la suerte de que se haya hecho, vamos, que se ubique aquí en Orense la pista realmente cubierta ya reglamentaria, porque aquella es una pista de 50, es una pista esta tiene una recta de 60, y realmente es un auténtico honor como alcalde de Orense dar una vez más, pues, la bienvenida a un campeonato de relieve. Efectivamente, como bien decían, el anterior campeonato justo hace un año era el campeonato absoluto, que fue realmente un auténtico éxito. Esperemos que se puedan volver a celebrar pronto campeonatos nacionales de relieve y, por qué no, algún europeo, que se estaba incluso barajando de traer a lo mejor un europeo. Y, desde luego, este campeonato de gallego del máximo nivel es la gran fiesta del atletismo gallego, en este caso de la fiesta de invierno de pista cubierta, donde además vienen atletas impresionantes y destacar, obviamente, por encima de todo, supongo que la lanzadora de peso que se clasificó, creo, para las Olimpiadas, ¿no? Sí, correcto. Y que realmente, claro, normalmente Orense, perdón, Galicia tiene, pues, obviamente atletas contados de ese nivel y pues es realmente un auténtico lujo tenerla aquí. En el de 800 no estará, ¿no? Ben no viene, No viene. Que no viene. No, Belén Tuimil, perdón, no viene Adrián Ben, tampoco Ana Peledeiro. Ana Peledeiro, bueno. Pero bueno, luego contamos obviamente con la persona que acaba de ahora de explosionar, como es la nueva recordman de España de peso, y realmente nada más, que como alcalde es un gran orgullo y ojalá pues tenga un gran seguimiento y que salga lo mejor posible. Muchas gracias. Pues muchas gracias, alcalde. Pues nada, damos ya por finalizada esta sesión y les esperamos. Ah, bueno, si alguien tiene efectivamente alguna pregunta, sí. Nada, bueno, pues nada, damos por finalizada esta sesión y les esperamos aquí el fin de semana en Expourense. Muchas gracias. Muchas gracias. Muy bien, gracias. ¿Te voy a llevar esto? Sí, por supuesto, llévatelo. Toma. Sí, yo esto sí que llevo. No te pasa nada.